Moi bo día a todos e a todas. Vamos a dar comezo, se lles parece, a esta reunión do órgano de participación das reservas da Biosfera Terras do Miño. Infórmolles que no día de onte celebramos este mesmo órgano, esta mesma reunión, pero para os ancares lucenses. Como moi ben saberán, pois estamos a piques de entrar nun novo ano. O ano 26, pois, o decíamos onte, se cumplirán 20 anos da declaración da Reserva da Biosfera Terras do Miño. Polo tanto, creo que é un ano importante, unha data sinalada, e que pretendemos pois, desenvolver unha serie de actividades para poñer en valor todo o que supuxo, todo o esforzo que se leva realizando durante estas 2 décadas para poñer en valor, sobre todo, a importancia que teñen para esta institución as reservas da biosfera, tanto os ancares lucenses como Terras do Miño. Quero tratar de facer esta reunión pois un pouco áxil, porque moita da documentación está a vosa disposición e, polo tanto, xa con certa anterioridade, co cal tampouco quero redundar en exceso nos pormenores da mesma. Sabedes que este órgano ten un carácter eminentemente participativo e, polo tanto, de consulta, de transparencia. Ademais, teño a fortuna de que hoxe me acompañan o xefe de Servicio de Medio Ambiente, don Luís Fernández Reija, como Andrea Macho Benito, que é a técnica do Servicio de Medio Ambiente, a xestora destas reservas da biosfera, os que lle quero agradecer o traballo non só para a preparación deste órgano, sino o traballo constante durante os últimos anos que levou a posicionar as reservas que xestiona esta institución como un referente a nivel nacional e incluso me atrevería a decir que tamén con carácter internacional, como se demostra nas distintas reunións que se levan executando ao longo dos últimos tempos. En definitiva, se vos parece, tedes todos a orde do día, así que dunha maneira áxil, como decía, vamos a proceder. En primeiro lugar, a aprobación se procede da acta da sesión anterior. Andrea. Ola, moi bons días a todos. O pasado 10 de decembro remitimos a convocatoria desta reunión con toda a documentación, entre ela a acta da sesión do día 21 de febreiro de 2025. Non recibimos por correo electrónico ningunha alegación ou comentario á acta. Quería preguntarvos se podemos dala por aprobada. Sí? Moitas grazas. Moi ben. En segundo lugar, vamos a dar conta tamén das novas candidaturas para a súa inclusión no órgano de participación. Como sabedes, este órgano é un órgano vivo que, convocatoria tras convocatoria, pois se nutre de novas solicitudes para integrarse, formar parte e seguir engrosando, ensanchando a base da propia identidade que teñen as reservas da biosfera. Recibimos durante este período un total de 8 solicitudes, se non me equivoco, de integración, efectivamente, 8 solicitudes de integración de novas entidades, que paso a relatar, que foron debidamente analizadas dende un punto de vista técnico e cuxo obxecto de desenvolvemento encaixa co funcionamento, co normal funcionamento das reservas da biosfera Terras do Miño. A primeira delas é a Asociación Arboretum Pinetum Lucus Augusti, a segunda, a Asociación Sociocultural Medioambiental O Cadaval de Pacios, a primeira é de Outeiro de Rei, este de Castro de Rei, a terceira é a Asociación de Amigos do Museo de Pepe de Pígara, de Guitiriz, a cuarta, a Asociación Club Os Troiteiros, é de San Martín do Ombreiro, de Lugo, a quinta, Asociación de Veciños de La Xosa Airamonte, a sexta, Asociación para o Desenvolvemento Rural da Comarca de Lugo, que engloba distintos municipios, aínda que ten a súa sede en Friol. En sétimo lugar está a Asociación de Veciños de Ribeira do Lea, de Castro de Rei. En oitavo lugar, o Club de Amigos do Río Parga, de Guitiriz. Como suele ser habitual, se algunha destas entidades ou algunha destas asociacións quere facer unha breve presentación, e insisto no de breve porque sodes 8, pois non habería ningún problema, vos incorporades, vos presentades
E se non, pois, bueno, damos por informada esta situación. Non sei se algún dos representantes de algunha destas asociacións está presente, quere decir brevemente algo ou non se atreve. Está Club Os Troiteiros, a Asociación de Amigos do Museo Pepe de Fígara tamén están, e non sei se de La Xosa, pois se queredes tomar a palabra. Se queredes dicir algo, estades a tempo, se non, calade para sempre. Bueno, pois, visto que non se queren explayar, vamos ao punto 3 da orde do día, que é a proposta de programación de actividades para todos os públicos no marco da Reserva da Biosfera Terras do Miño na anualidade 2026. Durante o ano 25 celebráronse as seguintes actividades de carácter educativo e divulgativo vinculado co medio ambiente nas reservas de Terras do Miño, que xa se incluían na memoria de actividades que tedes todos. Pois, en primeiro lugar, vamos a falar dunha programación trimestral de actividades que se levan a cabo no propio centro de interpretación, que todos coñeceredes, e que suman un total de 38 actividades. Onte, pois, os especialistas, sobre todo a parte o mellor máis académica da análise destas reservas da biosfera, poñía en relieve pois o alto número de actividades comparativamente con outras reservas que se fan e se desenvolven aquí. Co cal non o digo eu, non o di a Diputación, senón que os expertos externos e académicos son os que reforzan o elevado número de actividades que se realizan. Realizáronse visitas a 3 centros educativos, por exemplo, ao Centro de Interpretación Terras do Miño, visitaron un total de 7 entidades os hortos urbanos do Paseo do Rato, visitáronse o Mazo de Santa Comba, colaborouse cos centros de atención a maiores desta institución, concretamente cos de Pol Castro Verde Meira, realizáronse actividades de educación e divulgación ambiental celebradas na Casa das Insuas de Rábade durante o ano 25. Insisto, a importancia que teñen as actividades de educación e divulgación ambiental da Reserva da Biosfera Terras do Miño celebráronse en distintos concellos e asociacións do territorio. En definitiva, podería falarvos de moitos dos cursos que se realizaron vinculados a este ámbito, por exemplo, en Alfoz o curso de poda en Xerto, en Begonte un curso de poda, en Castro Verde un obradoiro de elaboración de conservas artesanais. En definitiva, eu creo que todos os que estades hoxe aquí sodes verdadeiramente coñecedores do alcance de todo o que se fixo. Para dar cumprimento á programación das actividades da Reserva aprobadas en anos pasados, este 17 de novembro do ano 25 abriuse un plazo para que todos os concellos, todas as entidades e asociacións da Reserva presentasen as propostas de actividades de cara ao ano 2026 para que tuveran permeabilidade en todo o territorio. No prazo concedido, que se estendía ata o 27 de novembro, a maior parte dos concellos, podo citarvos algún, Ourol, Outeiro de Rei, Guitiriz, Begonte, Pol, Xermade, Láncara, Rábade, Castro Verde, Valadouro e Vilalba, así como distintas asociacións destos 27 destos concellos que conforman a reserva, fixeron unha solicitude. Considerando todas as peticións recibidas, que suman un total de 59, co límite de celebrar 2 actividades por cada concello e unha actividade cando mínimo por cada asociación, pois se deseñou ese cadro que vai a proxectar agora, vai chegar ahora Andrea a él, donde tratamos, dende unha maneira ecuánime, dende un punto de vista máis quizáis técnico, facer un deseño estratégico das actividades que se van a realizar. Como digo, con ese criterio de 2 actividades como máximo por concello e unha actividade por cada asociación, co obxectivo de dar cobertura
o maior número de necesidades que se realizan. Para executar estas actuacións se conta cun orzamento estimativo de 30.000 euros, que creo que é unha cantidade razonable para poder executalas. E como tamén decía onte, creo que é importante que saibades que, o decía ao principio tamén, non? Que as reservas son algo vivo, e que con independencia de que se teñan deseñado estas actividades, eso non significa que non se podan a medio prazo realizar algunhas máis. Por eso as vosas propostas, as vosas ideas sempre son recollidas e do froito dese traballo colaborativo pois obtemos resultados que nos permiten, chegado o caso, poder realizar algunha actividade con carácter adicional, non? Pero, bueno, por eso digo, tedes aquí os técnicos, que son os que recollen esas propostas, e, polo tanto, bueno, pues temos unha certa marxe. Pensemos, ademais, que lle queremos dar un pulo importante o 20 aniversario da Declaración das Reservas, que tamén, nese sentido, pois estamos pensando e artellando algunhas actuacións que logo vos contarei unha delas, que creo que é significativa, e que complementarán pois todas estas actividades, non? Polo tanto, sen entrar un pouco o detalle, porque, insisto, tampouco se trata diso, pois o que presentamos é a aprobación destas 27 actividades ofertada aos 26 concellos da reserva da biosfera, non? E se estades un pouco de acordo, pois a idea é informar favorablemente para que o órgano reitor aprobe esta programación de actividades para o ano 2026. Bueno, pois, se non hai nada máis, seguimos co punto 4, que é a presentación da memoria anual de actividades do 2025 das reservas da biosfera. Como sabedes, se aprobou no ano 2024 un plan de xestión, non? Que moitos poderedes pensar, bueno, é outro plan máis, un plan non deixa de ser papel, pero, como xa se ten dito en repetidas ocasións, a nosa idea e o noso compromiso é respetar e executar ese plan de principio a fin. É un plan que abarca unha década, do 2024 ao 2034, onde se establecen e se definen unha serie de actuacións. Iso é o que estamos facendo, respetar a execución, un plan que está redactado por expertos da USC, un plan que foi encargado precisamente a eles para evitar calquer tipo de cuestionamento subxetivo e que define a folla de ruta de cara onde teñen que ir estas reservas dentro de 10 anos, non? Eso é o que estamos facendo. Así que nesa liña empezamos a executar unha serie de actuacións en 4 ámbitos concretos: na xestión adaptativa das reservas da biosfera, na función de conservación, na función de desenvolvemento socioeconómico e na función de apoio logístico da reserva da biosfera. Non vou entrar tampouco a todo o detalle, porque poderíamos pasar aquí toda a mañá, pero toda esa información a tedes, e creo que se lle botastedes un ollo, chegaríades á conclusión de que todo é mellorable, porque non somos perfectos, pero é certo que o grado de execución das liñas establecidas no plan é elevado, incluso mellor por riba do que se solicita nun momento dado, e pois dende o cumprimento das celebracións de maneira pois axeitada destos órganos de participación e do órgano reitor, ata tamén colaborar con órganos de xestión de outras figuras de áreas protegidas, non, declaradas no territorio. A nos tamén nos solicitan informes dende outras administracións, como pode ser Augas de Galicia. De feito, emitimos ata 9 informes en base á súa petición. Colaboramos ca Dirección Xeral de Calidade Ambiental e Sostenibilidade da Consellería de Medio Ambiente. Emitimos diferentes informes, documentos ambientais anexos ao proxecto, outros para o Instituto Galego de Vivenda e Solo.
Tamén informamos en torno ao impacto ambiental do proxecto do Parque Eólico de Satrebares, e así moitísimas actuacións que están todas listadas, é dicir, a función da Reserva da Biosfera é clara, é ampla, hai un traballo a veces complexo, pero que é necesario, porque para eso tamén estamos, non? Tedes moitísimos informes aí e colaboracións con distintas entidades que reforzan a importancia que teñen os órganos destas reservas. Tamén é un obxectivo claro fortalecer sinerxias con entidades públicas e privadas do territorio. E para iso, sacamos por dúas liñas de subvencións en concurrencia competitiva, das que estou seguro dos que moitos dos que estades aquí sodes beneficiarios, ou cando menos o intentástedes e participastedes. Unha para actividades, é dicir, fundamentalmente para gastos correntes que suman unha contía de 120.000 euros, e outra para inversións que está dotada con 100.000 euros. Executamos o acordo de custodia do territorio nas fincas de propiedade desta Deputación Provincial de Lugo, situadas nas Insuas do Miño e os Ollos de Begonte, coa Asociación Galega de Custodia do Territorio, e participamos en moitísimas actividades, así como asinamos tamén diversos convenios con moitos colectivos e entidades vinculadas ao compromiso e á defensa do noso patrimonio medioambiental. É certo que reforzamos tamén considerablemente a estrategia de comunicación e de difusión da reserva. Isto hai que felicitar tamén os técnicos por esa labor constante de actualización, que creo que é importante. Creo que, ademais, incluso se colabora en certo grado, se colaborou con loterías e apostas do Estado coa misión do sorteo do 23 de outubro de 2025 da Lotería Nacional, adicado precisamente á Reserva da Biosfera Terras do Miño, e se celebrou, como todos sodes conscientes, o Día Internacional das Reservas o 3 de novembro de 2025, con publicación en redes, e, sobre todo, tratando de colaborar directamente con moitas das asociacións, que así nos fixeron chegar que eles iban a ser partícipes tamén da celebración dese día. En canto á función de conservación, se apoiaron diversos proxectos, como o Life Hibernate, que potenciando a resiliencia ás alteracións globais de especies de mexillón de río protegidas da vertente atlántica. Se colaborou tamén concretamente ca Comisión Europea, e tamén se avanza na conectividade ecolóxica e en infraestructuras verdes. Se executou un inventario entomolóxico das especies representativas da Reserva da Biosfera Terras do Miño, se encargou a Traxa a execución de traballos de recuperación do paseo periurbán e o Parque do Río Rato, que, sabedes que a borrasca Oliver en Lugo produciu serios problemas nese paseo. En definitiva, inda recentemente estivemos ali presentando os resultados desa actuación realizada por Traxa, que neste caso, Luís, felicitarte tamén pola rapidez, polo deseño dese proxecto e, sobre todo, porque a día de hoxe este arranxado e debidamente acondicionado. En canto a colaboración socioeconómica, decir que se colaborou cos concellos de Láncara, de Xirmade, de Muras e de Ourol na diagnose e estudo de alternativas, dimensionando a redacción de pregos técnicos vinculados á xestión de fluxos de recollida de residuos municipais. Se puxo en valor e se mantiveron os hortos urbanos da Deputación ao longo do Paseo do Rato durante toda a anualidade. Se colabora intensamente ca Fundación Biodiversidade, e se celebran campus de emprendemento sostible nas reservas da Biosfera de Terras do Miño nos centros educativos. Incido en que esta cuestión de sensibilización ambiental é fundamental para que os nosos mozos e as nosas mozas
podan ter unha concienciación acerca desta problemática que nos afecta. E, en definitiva, pois, se realizaron moitas participacións tamén dende o punto de vista loxístico, e se desenvolveron tamén actividades educativas e desenvolvemento de capacidades moi vinculadas ca divulgación ambiental. Se colabora con todos os programas que realiza esta institución, que lle queremos dar ese carácter transversal ao elemento medioambiental, así se decidiu, o deputado que hoxe non pode acompañarnos por unha cuestión personal, pois así o ten un pouco deseñado. Calquera actuación que é susceptible de un punto de vista transversal de introducir conceptos vinculados ao que se aborda nas reservas, así se fai. Desde programas como Coñece a túa provincia, que buscamos puntos estratégicos dentro do punto de vista medioambiental vinculados ás reservas, aí se introduce todas as actividades que se celebran, pois se lle dá esa vertente, non? A participación en redes da que despois nos falará un pouco máis Andrea. Creo que non é só importante desarrollar todo este conglomerado de actividades, senón que tamén é fundamental estar presente nas distintas redes, non só porque nos aprendamos ou exploremos prácticas de bo uso que poden ser implementables nas nosas reservas, senón porque xenerar rede nos dá unha coordinación e, sobre todo, unha visibilidade que creo que é fundamental. Estar presente nestas redes, tanto a nivel nacional como mundial, pois é fundamental. Decía onte que estuvemos presentes en China, concretamente, estuvo Andrea, e das 55 reservas que hai de España, creo que 8 eran, solo 8 estuveron aí en China, e desas 8 unha éramos nós, dúas as representábamos nós, co cal xa é bastante significativo do grado de relevancia das nosas reservas, da xestión que se está facendo delas e da importancia que teñen, en definitiva, para a rede global de reservas da biosfera. Eu o que propoño é informar favorablemente esta memoria para que tamén sexa aprobada deste xeito no órgano reitor. Non sei se tedes algunha dúbida, algunha cuestión en concreto, pero se non, pois seguimos co punto 5, se vos parece, que é a dación de conta da participación en redes regionais e temáticas, e directamente porque quen participa é Andrea Macho, pois eu creo que Andrea, case mellor que vamos evitar que me explalle máis e nos das tú unhas pinceladas da nosa participación nesas redes regionais e internacionais ás que eu facía referencia. Moi ben, moitas grazas, Pablo. Pois este ano estivo marcado porque se cumpliron 10 anos do Plan de Acción de Lima, que é o plan que rexía a actividade da Rede Mundial de Reservas da Biosfera, e por iso este ano se celebrou o Congreso Mundial en Hangzhou, en China, que tiven a sorte de poder estar. Esta é unha foto da delegación española, había membros do Consello de Xestores, eu como técnico estaba, 8 reservas máis españolas estaban, e tamén había membros do Consello Científico e da Secretaría do Programa MAP española. A verdade é que foi, onte o contaba, moi enriquecedora, tanto a nivel persoal como a nivel profesional. Coñecer xestores e representantes de outras reservas da biosfera de todas as partes do mundo, a verdade é que dá ilusión tamén ver que en outros sitios pois traballan moitas veces con problemas distintos ou semellantes e con solucións moitas veces iguais. Foi unha forma de compartir experiencias, había sesiones que aquí tedes fotos plenarias. Onte comentaba Paco Cantos, que nos acompaña do Ministerio, que dende a organización dixeron que estábamos 4.000 persoas, 4.000 pareceme moitas, pero aínda estábamos. Despois destas sesiones plenarias nas que participábamos todos os membros da delegación española, había sesións de traballo, intentábamos repartirnos para poder acudir
con nosa experiencia e cos nosos aportes ao maior número de temáticas posibles. Unha das reunións nas que este é o Plan de Acción Estratégico de Jansú, que marcará os próximos 10 anos das reservas da biosfera a nivel mundial. Na rede española xa estamos a traballar na adaptación deste plan á realidade española e posteriormente xa comezáramos na rede galega a hilvanar un pouco as accións estratégicas necesarias para as 7 reservas galegas. Esperaremos a ter o plan da rede española para poder adaptalo ás galegas. Noutras reservas da biosfera, noutras redes, de reservas da biosfera nas que colaboramos, por exemplo, na rede Iberomab, este ano acudimos a este seminario formativo de vías de financiación e tamén en China houve unha reunión presencial a que tivemos a oportunidade de ir. Aquí están representadas todas as reservas da biosfera de Iberoamérica, España, Caribe, que estábamos ali presentes. Coa rede española de reservas da biosfera colaboramos activamente porque pensamos que é importante non só executar actuacións, senón poder divulgalas. Entón, a nivel estatal, todas as reservas da biosfera temos a posibilidade de volcar as nosas novas, os nosos proxectos nestes boletíns que tedes a disposición tanto na páxina web da rede española como na páxina web da Reserva da Biosfera Terras do Miño. Precisamente este, o número 41, saiu onte. A nivel estatal, todos os anos tamén temos unha reunión do Consello de Xestores no que participamos os 55 técnicos das reservas españolas. Este ano a reunión foi ademais en Oleiros, no Ceida. Posteriormente sempre se celebra o Comité MAP, que digamos que é o comité interministerial onde participan todos os ministerios con competencias en reservas da biosfera, todas as direccións xerais das comunidades autónomas que teñen alguna reserva da biosfera declarada, e ali estábamos Beni máis eu como representantes do Consello de Xestores. Tamén está Pablo Ramil e Marisa Tejedor como representantes do Consello Científico. Celebramos o Día Internacional das Reservas da Biosfera. Moitos de vos nas vosas redes sociais tamén destes conta deste Día Internacional con exemplos dos vosas actuacións e investimentos realizadas coa convocatoria de subvencións que temos xa aprobadas nas dúas reservas da biosfera. E a nivel galego este ano, facía tempo xa que non nos reuníamos, e parece que hai un pulo nesta rede, oxalá que siga así. Tivemos unha reunión en febreiro, que xa dimos conta na reunión de principios deste ano, e posteriormente está unha foto da reunión que tivemos en xuño tamén en Oleiros, no Ceida, para poñer as bases do plan estratégico das reservas da biosfera de Galicia. E hasta aquí non sei se tedes alguna pregunta de actuación en redes. Moitas grazas. Moi ben, moitas grazas, Andrea. Proseguimos logo xa por o punto 6, que é a presentación do acordo de custodia do territorio nas fincas propiedade desta Deputación, situadas nas Insuas do Miño e os Ollos de Begonte para o período 2025-2029. Unha vez finalizado o período de execución do segundo acordo de custodia no ano 2024, en xuño deste mesmo ano, a Deputación de Lugo e a Asociación Galega de Custodia do Territorio asinamos o terceiro acordo de custodia do territorio cunha duración de 4 anos. O primeiro executouse do ano 2014 ao ano 2018, o segundo do 2024, e este se estenderá do 24 ao 28. O obxectivo deste acordo, como moitos saberedes, é o desenvolvemento de actividades de conservación e uso de valores e recursos naturais, culturais e paisaxísticos das parcelas que pertencen á Deputación Provincial de Lugo, consonte a figura de custodia do territorio. A Deputación de Lugo, como xestora da Reserva da Biosfera Terras do Miño, converteuse así nunha administración pública pioneira a nivel estatal e autonómico no establecemento dun acordo deste tipo de xestión do territorio. Constitúe o maior acordo de custodia público-privado de Galicia, abarcando unha superficie de 112 hectáreas de alto valor ambiental. Non sei se Martiño Cabana nos podería presentar os principais resultados acadados nos dous primeiros acordos de custodia do territorio xa executados.
Hola, Martiño, que tal? Hola, moi boas. Vou vos comentar brevemente, espero, un pouco que estamos facendo desde a Asociación Galega de Custodia do Territorio coa colaboración da Diputación de Lugo e primeiramente vou vos contar un pouco o que é a custodia do territorio, non? Que é a que nos dedicamos, non? Bueno, se ven a custodia do territorio xa se está realizando desde hai moitas décadas, non? Os inicios do Parque Nacional de Doñana son custodia do territorio, precisamente. O principal parque nacional de España naceu desde esa primeira visión. Tardamos moitísimo en ter unha definición, digamos, legal, non? E está no artigo 3 da Lei 42/2007 de Patrimonio Natural e Biodiversidade, non? Que non é máis a custodia do territorio que ese conxunto de estrategias, non? De medios, de técnicas xurídicas, nas cales temos que implicar a unhos propietarios ou xestores dun determinado territorio na conservación da natureza, non? Habitualmente da conservación da natureza, o 99% da custodia do territorio se realiza sobre eso, pero tamén de outros patrimonios, de outros valores, tanto culturais como paisaxísticos. E unha entidade de custodia de territorio non é máis que unha entidade, unha asociación pública ou privada que realizamos custodia de territorio, non? Que facemos esa implicación deses propietarios ou xestores na conservación da natureza, non? Neste esquema podemos ver un pouco esa idea simplificada, non? Ese propietario, ese xestor pode ser desde un veciño que ten unha carballeira, unha comunidade de montes, pero tamén pode ser unha entidade pública, principalmente unha entidade, unha administración local, tanto un concello como, neste caso, a Diputación, non? E despois unha entidade de custodia, non? Que o grandísimo porcentaxe dos casos en España e todos os casos que temos en Galicia son entidades privadas, asociacións ou fundacións, pero tamén poderían ser incluso algún concello como pasa en algunhas zonas de Cataluña. E a través dese acordo de custodia, non? Desa relación que se establece a través dun convenio, dun papel escrito, dun acordo verbal, tamén pode ser, se chega a ese acordo de custodia a, digamos, a establecer cales son os puntos nos que se vai a traballar para conservar ese territorio, non? Bueno, a conservación da natureza non é só unha obrigada administración, tamén a sociedade civil organizada debe e queremos contribuir nesa tarefa. Non pretendemos sustituir outras figuras de conservación, como espacios naturais protegidas, reservas da biosfera, todo o que haxa, senón que pretende axudarlles, complementalas. E é importantísimo a colaboración, non? Casi a definición máis importante de custodia do territorio é a colaboración entre propietarios, entre administracións. Neste caso, a administración é tanto propietaria como tamén, digamos, coordinadora destes traballos, non? A custodia do territorio en España está en ascenso. No último censo estatal estamos nas 710.000 hectáreas en toda España. En Castilla levannos ventaxa polos grandes latifundios, pero en Galicia, digamos, das zonas do norte, excepto Cataluña, que teñen apostaron moitísimo por este sistema de conservación. En Galicia temos moitísimas acordos de custodia, moitas entidades de custodia de territorio, moitos acordos e moita superficie. A nosa entidade xestiona máis de 2.000 hectáreas principalmente na provincia de Lugo, pero tamén na Coruña e en Ourense. E así, concretando un pouco máis, este acordo de custodia das Insuas do Miño e Ollos de Begonte, traballamos na provincia de Lugo, lóxicamente, na Terra Chá, na Reserva Biosfera de Terras do Miño, e na CEC, parte da Rede Natura 2000, Pargala da Trámoga. E en estas dúas figuras é a zona núcleo, a zona máis interesante a nivel de conservación, a nivel de protección, nestas dúas figuras de conservación. Estos son as Insuas, un estupendo bosque aluvial do millorciño que hai en España, é dicir, porque en Castilla se foron convertidas completamente casi todas en choperas. Choperas son plantacións. E aquí temos un bosque aluvial, un bosque que se inunda todos os anos, sufrímolo moito no inverno,
espectacular, un sitio do millorciño que temos en Galicia, da chaira de Galicia, está aquí nas Insuas. Pero non solamente isto, tamén son prados. E esta dicotomía bosque-prado tamén a debemos conservar, non? En conservación, antiguamente víanse moi mal este tipo de hábitats seminaturais, hábitats modificados, pero cada vez entendemos mellor, non? As novas xeneracións entendemos moito mellor a enorme biodiversidade que hai neste tipo de hábitats, nos prados de segas, prados de dentes, si se xestionan de maneira adecuada, non? Bueno, como comentaba antes, son dúas zonas custodiadas, as Insuas do Miño, que a maior parte da superficie, 107 hectáreas, están nos concellos de Rábade e Outeiro de Rei, máis ou menos nesta zona. Parece, as superficies ás veces son complicadas, pero son unhas Insuas, unhas illas, que desde o norte ao sur, están en dirección norte-sur, teñen 5 km de longo, e nas zonas máis anchas superan os 200 metros, non? É dicir, que non son unhas illiñas pequenas, sino que son unha superficie enorme, non? E unha pequena zona nos Pozos do Ollo en Begonte, non? Na zona, si vades pola autovía, onde está Erimsa, unha gran graveira, pois relativamente cerca de aí, para que vos orientedes. Bueno, traballamos a través, claro, eses acordos de custodia, ás veces teñen que ser verbales, ás veces pode ser un acordo entre dúas partes. Coas administracións teñen que ser convenios administrativos con digamos, un concurso público, digamos, aberto, que se pode, digamos, que teña, que non sexa a dedo, digamos, que sexa, digamos, unha concesión a mellor entidade que se presenta. Xa é o terceiro convenio, hai pouquiño que asinamos o terceiro convenio, que estaremos hasta mediados do 2029. Bueno, obxectivos, os típicos, aquí non se foi moi creativo, non? Unha mellora do estado de conservación da flora e fauna das zonas, unha eliminación de especies alóctonas, había moito piñeiro, plantacións previas a que a Diputación comprara esta zona, piñeiros, eucaliptos, chopos, carballo americano, erradicáronse todos, tanto pola nosa parte como pola Diputación de Lugo naquelas zonas, naquelas plantacións máis grandes. Ahora mesmo estamos libres de especies alóctonas, mantemento destas labores agrícolas e gandeiras tradicionais, concreción destas relacións entre cos gandeiros, e, como non, divulgar os valores ambientais da zona, e despois todo aquilo tendente a mellorar o coñecemento, facer investigación nesta zona de conservación e difundila. 3 líneas de actuación: xestión, uso público e investigación, todas elas moi importantes, pero, lóxicamente, a xestión é un espazo natural protegido, ten que ser a fundamental, non? A nivel de xestión, recuperación, a idea fundamental é esa recuperación de estrutura tradicional. Os bosques son bosques, non son bosques axardinaos, non lle hai que limpar as silvas, non? Hai que mantelos dunha maneira natural, eliminando todo o que non debe estar aí, todas esas especies exóticas, pero se cae unha árbore, cae e é de maneira natural, e aí é un pequeno ecosistema que se xenera para moitas especies animais, non? Que temos masas boscosas e bosque de ribeira, o 70% máis ou menos son bosques, non? E prados que aquí é un pouco máis complicado, temos que xestionar máis, son prados de dente, se cede a gandeiros da zona tanto pastoreo como a sega, e naquelas zonas que non interesan os gandeiros da zona facemos nós as segas, concretamente, que son o resto do 30% da superficie das Insuas. E despois os camiños son camiños, e teñen que, se caen árbores, hai que amañalos e todas esas cuestións lóxicas para poder ter acceso a esta zona, non? Realizáronse plantacións aquí está pegado a autovía, entonces de barreira sonora para evitar o ruido da autovía. Se xestionan as beiras de moitos destes prados, o que nos intentamos é xestionalo de maneira heteroxénea, non sempre facer a mesma xestión, sino en algún sitio deixar silvas altas, que son refuxo para aves, alimentación para
aves tamén ou para micromamíferos, tamén para flores para polinización. Digamos, en outras zonas elimínase, digamos, esa silva porque non tiña ese interés e se mantén outra zona para a flora que nace en zona de sombra, non? Recuperación de prados, primeiramente recuperamos moitos destes prados e despois os manteñen os gandeiros da zona, iso tamén é un beneficio social porque non se cobra por ese uso, pero tamén teñen que facer unhas contraprestacións que non poden utilizar pesticidas, non poden usar ningún tipo de abono, é dicir, non pagan, pero tampouco non poden facer determinadas cuestións para ter unha dinámica o máis natural ou seminatural, porque hai unha sega anual, posible que favoreza tamén a biodiversidade, non? Amaño de camiños, de todo tipo, tanto de acceso para os tractores, para prados, como para rutas de sendeirismo. E incluso ás veces traballamos na periferia das Insuas, non? Este é un caso que por problemas de enemistade o Concello non podía facer a xestión desta zona e nós, as entidades de custodia, temos esa proximidade cos veciños que ás veces, bueno, nós tampouco poñemos multas nin cousas así, entonces nunca se enemistan con nós, non? Entonces somos boa xente, entonces non causamos conflicto, non? Entonces realmente é verdade que sí que temos moi bon trato e sempre intentamos cos veciños da zona para chegar a acordos, non? Que ao final ese é o custo de territorio. Tamén moitas cuestións mesturando xestión con uso público, aquí con internos do Centro Penitenciario de Bonxe, que viñeron hai uns anos a recoller lixo, facer o encordonado para a sega, diferentes cuestións que favoreceron moito tanto a xestión, pero tamén o uso público. E máis no seu caso que puideron salir do centro penitenciario para facer este tipo de actividades, non? Despois facemos moito tipo de difusión, tanto en redes sociais como conferencias, como esta charla, por exemplo. Tamén sempre tiramos por televisión e prensa, televisión de Galicia, reportaxes, prensa, todo tipo de prensa. Aquí algunhas fotos de... E despois moito uso público, sobre todo con nenos. Nos interesa moitísimo, e aquí está Roberto, deste lado, que é o noso presidente e ademais é membro de Morcegos de Galicia. Gústanos moito achegar os morcegos, que temos aquí unha rede moi importante de caixas refugio instaladas, e achegarlle a todos estes nenos a biodiversidade das Insuas, que son as Insuas e que especies de flora e fauna se poden atopar nesta zona. E tamén os non tan nenos, lóxicamente. Este é unha das saídas que facemos con nenos en revisión. Esta acostumbramos a facer en outubro, novembro, máis ou menos, para a revisión preinvernal de morcegos. E os nenos ven por primeira vez un morcego e todos eses mitos e lendas sobre os morcegos pois poden ver que non son animais terroríficos, vampiros, nin cousas así, sino que son animais moi pacíficos e poden velo de primeira man, non? Entonces, eso facilita moito a divulgación, a difusión. Non é unha difusión teórica, que bonitos son os murciélagos. Non, estános vendo e están vendo que non fan nada, non? Que simplemente son animaliños que están ali e poden velos. E despois outra acción de divulgación e investigación que nos gusta moito é o Insoacam, que é unha semana que traballamos con universitarios ou personal que traballa en investigación, no que lles ensinamos durante unha semana a machaque. Traballan moitísimas horas, pero algúns volven e todo, debelles gustar, en formación con morcegos, non? Morcegos e libélulas, non? Entonces, é a formación que nós non tivemos na carreira universitaria polas posibilidades que había naquel momento, e agora vai un pouco peor ese aspecto,
pero gustanos moitísimo e xa levamos 10 edicións, este ano pasado foi a 10ª, máis de 100 persoas de toda España e tamén do estranxeiro, de Portugal e de Francia viñeron a este campamento e continuaron a colaboración con nós moitísimos anos, non? Moitos, ademais, se dedican agora a investigación, ademais, con morcegos. Intentamos facer moitas publicacións científicas, congresos como SECEMUE, a Sociedade Española de Conservación de los Murciélagos, o SIO e o Simposio Ibérico de Odonatología, que tamén presentamos algunhas accións de conservación, e o Congreso Español de Reservas de la Biosfera, revistas, Micolucus, Quercus, Cerna, e despois moita formación científica, a parte do INSOACAM, prácticas de empresa, de licenciatura de máster DAEM, de biología, outros másters, e varios traballos de fin de máster. Ahora mismo estamos con un na Terra Chá, con Arcea, unha poboación reproductora de Arcea, un ave, e a becada, que seguramente ao mellor son un pouco máis, e unha das zonas de traballo tamén son a zona das Insuas. E colaboración entre científicos, sobre todo ca Estación Científica de Doñana, pero tamén con outros científicos, Universidade de Vigo, etc. E isto é todo o que vos quería comentar. Moitas gracias. Moitas gracias, Martiño, así a modo de, tamén por quitarlle un pouco, os morcegos son uns animais, pero a luva hai que poñela, non vai a ser. Sí, poden ser transmisores da... No, é moi raro, pero Sí, podería ser. son simpáticos, ninguén o discute, pois moitísimas gracias pola túa explicación, que creo que se por algo se caracteriza este órgano de participación é precisamente por dar conta dos avances e para que todo o mundo saiba que non estamos para pasar o tempo, sino para facer cuestións e desenvolver actividades que teñen ese valor engadido sobre o territorio e, sobre todo, de cara á sociedade, non? A comunidade científica, a comunidade educativa e esa sensibilización medioambiental hacia os máis novos. Así que moitísimas gracias por o voso traballo. Un placer. Gracias. Bueno, pois seguimos logo xa por o 7º punto, que tamén vos pasaría a dar conta das actuacións estratégicas de cara a esta anualidade de 2026, dunha maneira moi resumida. En primeiro lugar, si me gustaría anunciarvos que este ano a Deputación de Lugo promocionará as súas reservas da biosfera, tanto Sancares Lucenses como Terras do Miño, en Fitur. Iso é un adianto que vos podo facer, de que a nosa presentación nesta Feira Internacional de Turismo vai ser arredor das nosas reservas, das dúas reservas. Temos preparada unha campaña moi forte, divulgativa, acerca de todo o que se aborda en ambas as dúas reservas e, como decía, unha vez aprobado ese plan de xestión, pois de cara ao ano 2026 basicamente se continuarán desenvolvendo as convocatorias en réxime de concurrencia competitiva e se xucatará, como moi ben explicou Martiño, ese acordo de custodia do territorio. Se vai actualizar e reeditar o material divulgativo das reservas da biosfera e tamén, pois, de cara á función de conservación desa reserva, o dixen onte tamén, inda que non é en puridade de medio ambiente, pero sí que fomos beneficiarios dun centro de innovación territorial conveniado co Ministerio de Transición Ecolóxica, coa Secretaría Xeral de Reto Demográfico, que nos vai permitir facer unha captación de fondos interesante para desenvolver proxectos nas reservas da biosfera. É dicir, unha das súas misións fundamentais é a de captación de fondos. Entón, eu creo que en base a esos fondos, posteriormente nos vai permitir promover a empleabilidade e o emprendemento nos concellos e no territorio das reservas da biosfera. E tamén vamos a propoñer ao pleno desta institución a aprobación do regulamento da marca das reservas da biosfera Terras do Miño para produtos agroalimentarios, produtos artesanais e servicios turísticos e, como tal, a redacción dos primeiros pregos de condicións. Resolverase tamén a 7ª convocatoria para a concesión de autorizacións do uso dos hortos urbáns e executaremos tamén un proxecto técnico para a reparación e mantemento do Centro de Interpretación Terras do Miño
E, sobre todo, tamén poñeremos en marcha un proxecto de selección para os mozos das reservas da Biosfera Terras do Miño para a futura creación desa rede nacional de mozos de reservas da Biosfera españolas. Non? Evidentemente, como xa ven sendo habitual, seguiremos participando no grupo de traballo do Comité Español do programa MAP. En definitiva, a grandes rasgos, estas son as actuacións que todos tedes. Estou seguro que son susceptibles de incorporarse moitísimas máis actuacións, pero a nivel estratégico este é o que temos previsto. Xa pasamos, en todo caso, o último punto, que é o de rogos e preguntas, no que supoño que teredes algunha inquedanza, algunha cuestión que plantexar, e que vos queremos escoitar. José, da Sociedade Micológica da Luz. Sí, supoño que non haberá problema. Este ano non temos micrófono, non? No, micro temos. O que non sei é aí ven, hai que activalo. Vale, non te preocupes. Ti tes boa voz, sí. Xa. O primeiro, uns agradecimentos necesarios desde o punto de vista da nosa asociación, a Sociedade Micolóxica da Luz. Primeiro, agradecer ao Servicio de Medio Ambiente o seu labor con respecto á xestión das reservas, tanto a Luís como o xefe de servicio, como a Andrea e como o resto de compañeros que nos facilitan o labor todo o ano aos membros do programa de participación e toda a súa xestión. E despois tamén outro agradecemento que queremos facer, porque ás veces compre facelos, a Asociación Galega de Custodia do Territorio, que levamos varios anos colaborando con eles nestes convenios de custodia. Este novo parecenos moi acaído, moi importante, e que saiban que teñen o noso, públicamente, o noso apoio e a nosa colaboración. Vamos colaborar tamén nese convenio. E despois, ditas estas agradecementos, vamos pola parte mala, digamos. Non, suxestións ou alguna pequena queixa. O primeiro que queremos decir é que solicitamos que a Diputación este vigilante con respecto ao tema do trazado da Ronda Leste, que se tratou moito nestas reunións. Hai un informe que sabemos que fixo Andrea, é un tema que nos preocupa porque non nos parece que este totalmente resolto e ameaza, digamos, a unha parte da reserva da biosfera moi importante, que son esos bosques preto de Lugo, e tamén aos hortos urbans ecolóxicos que como sabes, xestiona a Diputación. Entón, o que propoñemos é que a Diputación estea vixiante sobre ese tema. E despois, outra cousiña tamén que queremos pedir é que se promova dende esta Diputación a coordinación con outras administracións públicas que xestionen outras reservas da biosfera. Parece-nos importante que haxa un entendemento, unha coordinación para que, entre o coñecemento de todas as partes se podan mellorar as distintas reservas da provincia. Despois, decimos tamén que desde a Sociedade Micolóxica nos gustaría que todos os que estamos aquí presentes ou que non estamos membros do órgano de participación formemos un equipo, que esteamos en contacto e que nos coñezamos e compartamos actividades e xeremos sinerxias. E nese senso, informar que este próximo venres 19, aquí neste mesmo salón, ás 8 da tarde, presentaremos a revista Micolux, da Sociedade Micolóxica Lupus, coa intervención de moitos dos autores que fixeron artigos. Parece-nos importante que poida os compañeros de toda a participación asistir e ver o traballo que se fai tamén. Outra pequena queixa para a suxestión
a situacións que nos parecen injustas, como, por exemplo, que se acometemos unha actividade, unha actuación no mes de febreiro, marzo, non a podamos empezar a cobrar ata o 3 de novembro ata cumplir con ese cometido de puntuable de promoción do Día Internacional. É esa suxestión que facemos que o valoredes porque non nos parece xusto. Nada máis. Bueno, eu contesto xa ainda que despois estou seguro que eles poden priorizar. En relación á rolda leste, eu sempre o dixen, claro que estamos vixiantes, e máis, me atrevería a decir, eu direi aquí, que é moi probable que sen ese informe que se emitiu por parte do servizo, concretamente por Andrea, a rolda leste pois se estaría, non sei se executando, porque creo que non, pero sí que estaría avanzada, non? E hai que decirlo, tamén foi un informe dende un punto de vista técnico, non político. Vale, iso hai que aclaralo, porque aquí teño a sensación que moitas veces os políticos chegamos a onde chegamos, non? Ese informe era o suficientemente contundente como para decir que a rolda leste por aí non podía ir. Ese é o resumo, non? O resumo mellor político. Estamos vixiantes, creemos que hai alternativas que non poden perxudicar eso, pero tamén o digo, a rolda leste é unha competencia claramente autonómica. E os primeiros que teñen que propoñer por onde ten que ir será, claro, se quero facer unha carretera da Diputación, o que propón son eu. E o que teño que avaliar medioambientalmente as súas posibilidades, pois evidentemente, neste caso, son tamén os órganos de xestión da reserva. E creo que eso se fixo, que somos serios, que somos vixiantes, en aqueles supostos que, dende un punto de vista técnico, non garantan a viabilidade, non se vai a transixir, evidentemente. Pero non porque políticamente diga por aquí, non, eso tampouco podo facer. É claro que hai un respaldo técnico sólido. En base a eso, pois, se toman as decisións. En canto á coordinación con outras administracións, estou absolutamente de acordo. Dixen que unha das grandes virtudes desta xestión das reservas é traballar en rede, non son as redes puramente de reservas, sino con outras administracións, pero evidentemente tamén ten que haber vontade por as outras partes de tratar de colaborar con nós, non? Generar sinerxias, como moi ben dicías. Nós estamos abertos a que outras administracións, sabemos que hai outra administración que xestiona outras dúas reservas, que efectivamente pois se ten que poñer en contacto con nós, diría eu, porque unha delas pois ten unha xestión inexistente desde hai, pois non sei, me atrevería a decir 5 ou 6 anos, como mínimo. Entonces, claro, se non che van a aportar nada tampouco, pois non sei ata que punto é positivo. Inda así, eu digo que estamos absolutamente abertos a calquer tipo de coordinación con outras administracións, porque creo que é positivo e creo que é necesario, sempre que aporte, claro, porque se non che aportan nin che... Creo sinceramente que aquí quen máis aporta é a Deputación e na súa experiencia de máis de 2 décadas de xestión, pero estamos abertos a aportar todo o noso coñecemento, toda a nosa experiencia para que pois por lo menos unha desas dúas reservas, unha que está arrancando e outra que leva arrancando pero non se fixo nada, evolucionen, porque creo que o éxito de todos ao final é positivo para esta provincia, non? Despois, en canto ao mantemento do centro de interpretación, eu xa o dixen, hai, pois, non creo que máis de unha semana ou 2 semanas que o xefe de servicio me pasou para firma o proxecto técnico para a execución das actuacións máis urxentes que están pendentes no centro de interpretación. Somos conscientes de que tiña unha serie de eivas que hai que corrixir, ou sea, eso está en marcha, pois non sei o tempo que levará, pero está contratado, será cuestión de que se poñan con eso. E, bueno, eu no último dos casos do tema do Día Internacional, a ver, eu aquí pois, xa teño falado contigo moitas veces, sei que tes un espírito crítico, pero é constructivo, pois eu tamén lle dou un pouco a volta, é dicir, se queremos participar, se queremos, bueno, pois a veces tamén se vos pide un pequeno compromiso, non? Non é só dar, tamén hai que, pois a veces, creo que, bueno, que todas as entidades do órgano de participación que estades aí,
bueno, vos pode supoñer ao mellor un pequeno esforzo, pero pois tampouco creo que sea tan importante e ademais que nos dá un respaldo. O feito de que vos estedes aí o Día Internacional das Reservas da Biosfera, a propia xestión das reservas lle dá un respaldo, unha visibilidade moito maior, unha implicación do tecido asociativo que creo que é positivo e o grado de esforzo pois, o mellor non é tan elevado. Non? Eu aí sí que o mellor pois, discrepo un pouco porque entendo que participades, que vos involucrades, que sodes entidades con certas limitacións económicas, de recursos e de personal, pero creo que tamén é importante que ter ese respaldo por a vosa parte. Non? En definitiva, estamos en acordo prácticamente en todo o que se dixo, tanto no da Rolda Leste, como na coordinación, como no centro de interpretación, como en todo o que decides. Tomamos nota e o vamos a tratar de poñer en marcha a maior brevidade posible, sobre todo o centro de interpretación, que sei que vos preocupa. Estamos abertos, como sempre os tivemos, a vedes que prácticamente a totalidade das suxestións que nos facedes, sempre que sean viables legalmente, sempre que sean posibles dende un punto de vista normativo, dos recursos que dispoñemos, tratamos de ser flexibles. Non? E máis, este ano se está avaliando a posibilidade, que creo que se vai materializar, pero eu sou unha persona que lle gusta falar con certezas, o 100%, pero sí é certo que o tema de, se está falando a posibilidade de acelerar o tema dos anticipos nas subvencións, que podas ter un anticipo que poda chegar ata 80%, vale? Para que non teñades tampouco tantos apuros. Non? O falábamos onte, é algo recurrente, tamén estamos estudiando o feito de acelerar a convocatoria das subvencións, é dicir, non somos tontos no sentido que sabemos das dificultades que tedes, tanto a de inversión como a de gasto corrente, vamos a acelerar o proceso. É certo que unhas era a primeira vez que as convocábamos, estábamos un pouco, bueno, cando é a primeira vez que fas algo, sempre tes dúbidas, ora temos a experiencia, e se as dúas convocatorias lle sumamos a premura na súa convocatoria, unha vez que este aprobado o orzamento, están comprometidas, está provisionalmente aprobado, hai que aprobalo definitivamente que entre en vigor, pois en canto podamos, isto xa é unha cousa dos técnicos, tal, e o vamos a sacar. E se iso sumamos o tema de estudiar a posibilidade de ter un anticipo moitísimo maior, sen necesidade de aval, simplemente con solicitalo, creo que vai mellorar sustancialmente a vosa capacidade de xestión e vos vai facilitar moito traballo. Bueno, esas decisións se van tomando en base á experiencia que temos de vos directamente. Nós non o facemos con mala intención moitas veces, pero a veces os tempos nos condicionan. Non? Sabemos que o anticipo era un problema, sabemos que o de tardar moito en sacar a convocatoria é un problema, e neso estamos traballando. Vale. Non sei se alguén máis ten algunha cuestión máis, algún rogo. Sí, Martín.
peor ameaza para a nosa biodiversidade, tecido social e económico, tampouco olvidemos. E este ano penso que sí que poderemos tirar delas para facer algunas accións. Iba a facer un rogo para o tema dos prazos das axudas, pero como xa o fixestedes, nada que dicir. Agradezo moito os adiantos sin aval, sobre todo de sin aval. Nos como entidades con certo orçamento económico sabemos a dificultade e moitas veces non pedimos adiantos polo aval, porque é máis difícil un crédito bancario. Entón, por esa parte, nada, pero sí outras axudas, as axudas das reservas de biosfera da Xunta. Estas eran unhas axudas, bueno, a Xunta de Galicia ten dúas líneas de subvención de rede natura, que se gestionan cada 2 anos, un orzamento bastante ridículo, porque que euros bianuales e euros anuales, e as de reservas da biosfera, un pouco máis interesantes, ¿no? Ahora parece, por as informacións que vamos tendo, que van a haber unha fusión. Estas dúas axudas simplificar un pouco os trámites, aumentar as dotacións. Vale. O problema que vemos é que estas axudas que convoca a Consellería de Medio Ambiente, da Xestión de Patrimonio Natural, se están convertendo en todo menos axudar a conservación do patrimonio natural. Amañar muros, está moi ben, amañar palleiras, amañar hórreos, está moi ben, pero eso ten outras líneas de financiación. Plantacións forestais de dudosa viabilidade por moitos montes veciñais, algunhas delas en Ourense, eu coñezo algunha zona que morreron gran parte das plantacións. E despois unha escasa promoción das entidades de pastoria en concreto ou de conservación da natureza tamén, non solamente a este tipo de entidades, non? E non só que consideramos moi interesante, incluso podemos falar despois un pouco máis en concreto, é que desde unha reserva da biosfera, bueno, desde dúas reservas da biosfera, mellor dito, se faga moito fincapé na conservación da natureza nestas axudas. Podemos pasar métricas polos títulos das concesións e realmente vos asombraríades da pouco destino dos miles, decenas de miles ou centenares de miles de euros que acaban en conservación da natureza polo título. A saber despois o que hai dentro, non? Pero xa simplemente como título. Se están convertindo as axudas da Xunta en financiar todo menos conservación da natureza, non? Eu creo que hai moitas entidades, non solamente entidades de custodia, entidades de conservación da natureza, e moitos que tamén poden traballar moito na conservación da natureza, e eu creo que ten que haber, e se debería demandar, unha puntuación preferente para todas estas entidades que fagan conservación da natureza. Non nos van a dar cartos, porque sí. Se nos amañamos unha palleira, pues que non nos den cartos. Pero se amañamos unha carballeira, facemos un proxecto de conservación con especie ameazada, etc., sí que entendo que deben ser prioritarias unhas axudas que están designadas especificamente para eso. E que nos últimos anos están facendo un coladero en alguna sección, por exemplo, do 90% para privados, o 90% non son para a conservación da natureza. E unhas axudas que designan o patrimonio natural para as reservas da biosfera, unha porcentaxe maior debería ser para a conservación da natureza. Entón, creo que se está vendendo un fume, que se vende unha inversión en conservación da natureza que para nada se realiza en conservación da natureza. Entón, creo que era bon que desde as dúas reservas de biosfera se fixera un fincapé ante a Xunta para que esas axudas teñan o fin que deberían ter. Sí, bueno, eu agradecer, evidentemente, eu que levo moitos anos aquí como deputado, me sinto moi orgulloso de todos os traballadores desta casa, en concreto
dos que ostentan a responsabilidade de xestionar un servizo como o de medio ambiente, sobre o que non temos unha competencia directa, pero que si temos un compromiso e unha vontade política, que moitas veces se fala de competencias, o que hai que ter é a vontade, non? E creo que se leva facendo un traballo bo non hoxe nin onte, non? Que se leva facendo un traballo bon durante anos. E iso tamén é responsabilidade da vontade política, pero de ter un equipo humano tan profesional detrás, non? Por iso un agradecemento expreso que me sumo, non? En segundo lugar, pois eu evidentemente eu sou unha persona cauta no sentido de en relación cas axudas que ti plantexas. Eu creo que hai que dar o beneficio da dúda vida sempre, non? E tal vez o mellor o que haxa que facer é pois agardar a que salgan esas convocatorias, analizalas ben, e efectivamente, pois se vemos que as de Diputación cumplen cos requisitos establecidos ou que vos considerades que máis ou menos tal e as outras non, pois bueno, mellor hai que analizalo, vos estades no día a día, e ver de que maneira podemos, o mellor, pois, con non ánimo político, de crítica política, sino de crítica constructiva, dende os propios órganos, suxerir melloras para evitar precisamente o que ti dís. Eu coincido plenamente cunha cousa é a conservación da natureza e outra a conservación do patrimonio. Todo ten, por poñer un exemplo, non? Todo ten as súas vías, os seus departamentos e as súas consellerías. Por lo tanto, se vamos a conservar a natureza e preservar o patrimonio natural, preservemos a natureza e o patrimonio natural e non dediquemos os fondos a outras cousas. Estou completamente de acordo, pero partindo sempre do beneficio da dúbida e de que de momento pois, escoitamos moitas cousas, o escoitei onte, o escoitei as semanas pasadas, pero non visualizamos nada. Entón, vamos a dar esa oportunidade, tampouco precipitarnos, analizar esas convocatorias. E sobre eso, pois, o mellor no próximo órgano de participación plantexar a cuestión de cara ao ano 27, probablemente. O que non pode ser, eu si coincido, en que isto sexa un totum revolutum, que mezclemos, unifiquemos e ao final aí entre todo valga, non? Porque eu creo que iso é negativo para a xestión das reservas que teñen, da rede Natura, en definitiva de toda a estrategia que está definida, non? Eu creo que hai que ser máis realistas na aplicación das axudas. E, bueno, non sei se alguén quere dicir algo máis, e se non, pois damos por rematada. Creo que non hai ninguén máis. Quero agradecervos a vosa presencia. De verdade que reitero o meu orgullo como representante desta institución en ter ao meu lado a dúas persoas tan competentes no ámbito da xestión do medio ambiente como na xestión das propias reservas. E decirvos que tamén é un orgullo ver tanta xente, porque o fácil sempre é participar nos órganos, pero despois non asistir. Sei que son horarios complicados, que todos tedes os vosos compromisos, e a verdad que tanto onte como hoxe pois é satisfactorio ver que todas as entidades, unha representación moi importante de todas elas, estades aquí, aguantades tamén o chaparrón, porque, claro, son reunións bastante densas, pero son densas porque se fai moito traballo. Se non se fixera, acabaríamos en 20 minutos, marchamos para casa e todo estaría ben. Hai opinións, hai críticas constructivas, hai debate, eso é positivo. E quedamos a vosa inteira disposición para calquer proposta. Decíamos que nos tiñamos que estar vixiantes sobre o tema Rodaleste, correcto, pero vos tamén tedes que estar vixiantes en xeral sobre cualquier cuestión que ao mellor a nós se nos poda escapar nun momento determinado. É perfecto que xeneredes sinerxias entre vos, que colaboredes, que propoñades, porque de calquera idea pode salir un bon proxecto, que é do que se trata. E nós nunca vamos estar pechados a escuitarvos, sempre seguindo esa legalidade, respetando as normas, facendo o mellor para preservar o patrimonio natural da nosa provincia, que para iso, en parte, están as reservas da biosfera. Así que moitísimas gracias e ata a próxima.